E de Noia é un poeta que ten... Bueno, é un poeta, iba a decir, mítico ou bello. É do meu tempo. O sea, é novo. É un poeta que estivo en toda canta asociación cultural había, estivo en todos os movimentos que houve alá no seu lugar de Noia, estivo no mitiquísimo colectivo Sacou, que era a competencia do batañón literario da Costa da Morte. Despois, claro, los caminos del señor son inescrutables e acabamos metidos na mesma movida, pero durante un tempo fomos a competencia. Ten unha ristra de premios que non podo nin nomear aquí porque ofendería a toda a literatura estatal. Ten un feixe de libros fruto de todos eses premios, é moi conocido por vos, é un gran poeta e ademais hoxe será un placer poder escoitalo aquí. Pido para Manuel López Rodríguez un aplauso. E que se leo todos os títulos, tío, non vamos comer Nadal a casa. Hola, moi boas. É a primeira vez que me presentan dicindo que son un poeta mítico, como palabra sinónima a bello. Nada, moitísimas grazas á Asociación Cultural Barbantia por contar comigo aquí neste recital. Faiseme un pouco extraño estar en riba deste escenario aquí na pousada da Galicia Imaginaria. Eu sigo chamando a pousada das ánimas, que como sempre o coñecí. E faixeme raro porque habitualmente eu estou aí abaixo, non lembro a cantos concertos vin aquí, pero dende logo a moitos, a moitísimos. Nada, pois vou a recitar entón 2 poemas, e este é o primeiro. Entre a néboa dun día, esquecendo as fachadas acristaladas dos xeriátricos, señoras en andador ollando os campos de fútbol, e regresar cando a claridade esvaecía, boto tanto en falta esta melodía, boto en ansias fuxir pola estrada a algún lugar onde ninguén me coñeza. Esta liña marca o sorriso mentres a porta pechas. Quizáis eu non pensaba do mesmo xeito. A alfombra diante do tronco e o autocar vermello. Sabía que nunca máis íamos vernos. Alguén estaba tras da madeira. Non chames pola derradeira hora. Amósame só o son do asfalto mentres vai recompoñendo a urbe contra dela sombra. Os dedos que anhelaban acariñaron a tea do sofá e trouxeches os zapatos doutros pés para que eu os pousese e baixamos a persiana. Adorei ver as luces diante do depósito de auga e a través da chuvia. Despois deitei o teu carón coa televisión apagada e ti me díchesme como quen fai súa unha terra que non posúe. Eras a pel resignada erguendo a cabeza. Todo estaba para o salto de balcón vou sen coñecemento e Ícaro arrebolouse. O sombreiro a carón da rosa dunha vida que finou na presa fuxiría. Hai unha cousa que acontece, eu creo que en todas as artes, non só na poesía, creo que na música tamén, que cando o libro sai publicado, cando recitas eses poemas co libro publicado, ti xa estás moi posiblemente noutra fase, escribindo outras cousas que nada teñen que ver con aquilo que escribiches anteriormente. Os libros deberían publicarse no mesmo momento no que os poemas se escriben, pero iso non é posible. Este poema ten moitos anos, e di así. Vaya o sendeiro a través das gándaras descobertas, arramplando coa vegetación que máis tarde fechará o destino, e levará os sapiens a erguer grandes laxes. Vaya o desconsolo labrareiro se teña mañá, quizabes, cabana e ferramenta e alimento e lume sedentario de tombar, hachas e polas que a terra dá, e entrega nun escuro refuxo de rocha granítica con por
faces extrañas da supernova existencial. Vai a radiación por diante dos signos sen significado xusto, mesmo no intre da aparición antropomorfa que algún día se percibirá como unha sombra no camiño, e serán as formas do fume esquivando os recunchos, as regañas da cova máis oculta. Acá están, acá temos parte do fin da procura en seixo cristalizado. Vaya pois o murmurio galopando, o vento agardando, o tempo abraiando lento, camiñar fecundo nesta noite, o coñecemento velado. Garciñas.